A Deputación Provincial reafirmou o seu compromiso cos hostaleiros de toda a provincia na celebración da súa gala anual en Viveiro. A deputada de Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas, Carmela López, destacou o papel fundamental do sector na economía da provincia como motor de emprego e riqueza, ademais de embaixador do territorio. A celebración tamén asistiu o vicepresidente da Deputación, Efrén Castro. A deputada reafirmou o compromiso da institución provincial con este sector estratéxico, lembrando a colaboración coa Asociación Provincial de Hostalería a través dunha achega económica de 40.000 euros destinada á promoción turística e gastronómica da provincia. Un dos momentos máis emotivos da gala foi a entrega dos premios a toda unha vida nos fogóns, que recoñeceron a traxectoria e dedicación de 4 hostaleiros lucenses. Nesta edición, os galardóns foron para Ana María Gómez Mon, do restaurante Rioneira do Corgo, Benedito Vela Santos, da cervecería Kiko de Burela, Generoso e Amelia, da Lonxa de Burela, e Ángeles Galdo, do Hotel Ovaldo Naseiro de Viveiro.